Ola, vedes esa parede podre? De aí? Tiña cousas diante. Entón, como tiña cousas diante, pois non se vía. Houve condensación, bueno, deronse as circunstancias e o moho proliferou. E jodeu a parede. E sabedes que estou facendo? Si, arranxala. Movín todas as cousas que había diante, as que non servían tireinas, as que sí que servían gardeinas, e dispóñome a matar o mal, matar o moho, para despois volver a recolocar as cousas que si valen e que quede bonito e, sobre todo, que quede san. Porque si, a veces hai cousas que están agochadas e non nos decatamos e empezamos a sospeitar e cando mover as cousas é incómodo. A ver, é moi incómodo, é incómodo para ti que tes que pasar o traballo e as cousas non se queren mover normalmente. Entonces, fan forza e pesan máis, eso é así. Pero se as moves, ves o problema. Se o atacas de raíz, ai, queda sanísimo, pero sanísimo xa non me atrevería a dicir pa sempre, pero igual sí, porque como xa soupeches o traballo que che dou ter que limpalo, logo vas a estar atento. De vez en cando vas a botar un ollo así por detrás do moble, por si acaso, volve a vir. En canto apareza unha lasquiña así, zas, xa vas a liquidar. Iso é o que hai que facer cas paredes. Cas paredes que se estropean, que se volven turbias, que se volven malignas. E sabedes unha cousa? Que a sociedade pasa exactamente o mismo. Si, ahora terás que volver a escoitar este vídeo para aplicalo a unha sociedade. Pois eso, a buscar o problema de raíz e a liquidalo. Ala, que vaya ben.